tarde. Moito obrigado pola presenza neste acto de presentación da segunda edición do modelo lexical galego, unha edición revista e aumentada. O modelo lexical, como a palabra dir, refírese ao léxico ás palabras da lingua. As palabras son a unidade máis intuitiva da lingua. Ainda que un lingüista recoñece outras unidades, como fonemas, sons, morfemas, máis intuitivamente calquer persoa, ainda que non teña coñecimentos lingüísticos, en calquera época, en calquera lingua, a palabra é unha unidade intuitiva. Todos sabemos que existen as palabras. E as palabras, o léxico, ten importancia desde diferentes puntos de vista. Por exemplo, as palabras caracterizan os personaxes dunha obra literaria. E o léxico dunha lingua que é moi rico debe estar estruturado, que o que pretendemos facer aquí, xerarquizado, e que haxa un referente estándar, padrón, mesmo se queremos para non utilizar, mas se non existe, non podemos evitalo, non podemos marcar o que dicía antes, por exemplo, a caracterización dunha personaxe literaria que fala de determinada maneira, que fala nun rexistro coloquial ou dialectal, ou mesmo excesivamente erudita. A palabra, como digo, esta unidade intuitiva pode ter carácter identitario, simbólico, evocativo. O carácter identitario tense ás veces expresado a través do que se chaman os xiboletes, aquí unha mistura de palabra de fonética, esas expresións que só son capaces de reproducir os nativos dunha lingua e que serve para marcar a distancia ou para identificalos face a grupos estranxeiros ou viciños. En galego poderíamos, por exemplo, ter moitos xiboletes para diferenciarnos dos viciños castellanos ou para identificarnos entre nós frente a alguén que quixese finxir pertenza ao noso mesmo grupo. Por exemplo, dicir unha xóuxere, para non ser fácil, mas probablemente é difícil de pronunciar correctamente para un viciño castellano, unha xóuxere ou outras. Palabras son carácter simbólico. Temos tamén no noso idioma moitos que para moitos falantes poden servir de referencia case que étnica ou identitaria, palabras como saudade ou seica, porque reflecten elementos psicolóxicos e culturais da nosa etnia, do noso povo. Ou, modernamente, mesmo hai palabras que exercen ese carácter identitario por apareceren no hino de algún equipo de fútbol. Por exemplo, a palabra Fruiteza en Vigo pasou de ser unha palabra normal, e mesmo de pouco uso, a ser un símbolo da equipa local, do Celta de Vigo. Palabras, dicía tamén con forte carácter evocativo, como esas palabras que desde pequenos aprendemos e relacionamos con unha realidade emocional para nós importante, positiva. No meu caso, poden ser palabras como frouma ou como croque, que me levan a lembranza emocional de experiencias vividas xa desde a infancia. E ás veces estas palabras poden até evocar nalgúnas creazóns orixinais aquilo que designan. Ocórrenseme palabras como achifánfano, que mesmo quen descoñeza o significado se sabe que unha cousa moito normal non é, ou moito boa non é. Un achifánfano é unha cousa sen préstemo, un traste calquer. Ou palabras como chachabeco poden tamén evocar facilmente o seu significado. Son creacións orixinais. Chachabeco é alguén tulitatis, alguén con un pouco xuízo, alguén que lle chove moito, tamén podíamos dicir nunha expresión coloquial. Mesmo acontece que esa identificación entre a palabra e o que evoca chega a ser tan grande que custa imaginalo de outra maneira, que poda significar outra cousa noutra lingua, noutra expresión. E lembrome agora nas entrevistas feitas por min a falantes de xirias gremiais, dos criptolectos, das linguaxes secretas de moitos gremios galegos tradicionais,
que ás veces cando me daban a coñecer unha das súas palabras dicían que a palabra era máis boa que a galega, que o dicía millor, non? Que estaba máis claro. Por exemplo, ñurro, está claro, é algo ruín, algo mau, non? E eles identificábanse tanto con esa palabra que coñecían e usaban desde sempre, que vían que non podía ser de outra maneira, que era a forma máis exacta, correcta e axeitada de exprimir esa idea. Ou chiclifón, que tamén é medio onomatopaica, que utilizaban os chefoutas albaneis de Goián para referirse a un aparello de radio. A palabra pode ter un valor en sí pola súa eufonía que podemos identificar ou valorar como bonita, palabras que nos soan ben. Aquí en algúns casos pode ser por relacionalas con determinadas situacións, conceptos, mas en sí mesma, facendo unha abstracción do significado, poden evocarnos algo belo, como no meu caso, gustame a palabra frouma, ou gosto da palabra chorima, ou rapariga, ou alumiñar, centos de palabras da nosa lingua que teñen un valor estético e, por tanto, unha evocación positiva. Aínda que a maioría das palabras do noso idioma proceden do latín, temos algunhas que non, por exemplo, centos de palabras poderíamos pôr, pero venme agora unha, xa que estamos en Vigo, que é o do topónimo da Falperra, tristemente nestes días da actualidade, porque perdemos un dos miradoiros máis característicos de Vigo. Acaba de ser estragado o miradoiro da Falperra, desde onde se vía a ría, onde tiña unha varanda da metalurxía tradicional de Vigo, unhas figuras de crianzas, algo tradicional do Vigo de sempre que desapareceu, non sei ben por que foi destruído. Esa é unha palabra, por exemplo, prelatina. Mas o galego ten moitas palabras criadas, que non veñen do latín, criadas espontaneamente pola originalidade dos seus falantes. Palabras como doi, que aparte de na linguaxe infantil referirse a unha ferida, tamén é a persoa amada, ou palabras como bam, que pode acontecer o mesmo que falaba antes da identificación do significado e o significante tan estreito e tan forte que parece que xa o evoca. O bam parece que non pode ser máis que iso, con un bam, cunha randieira, que esa palabra o digo, un baloizo, ou lusco-fusco, ou o achifánfano que dicía antes, ou moitas outras creacións orixinais do xenio da lingua. Ás veces as palabras poden ser para non ser entendidos, como xa antes referín as linguaxes secretas, ou mesmo o calón da propia lingua. Todas as linguas teñen un rexistro lingüístico que vai alén do meramente coloquial, case só coñecido por xente que frecuenta determinados ambientes. En galego tamén había un calón, hoxe perdido en grande parte, e que poucas persoas coñecen, mas que existiu. Por exemplo, palabras como moucha ou charpela. A moucha é a cabeza e a charpela é a cadea. Por exemplo, nesta linguaxe que está medio camiño entre o marxinal e case a delincuencia. Mas para que todo isto funcione de verdade e se eficaz, ten que haber unha linguaxe estándar, unha linguaxe padrón para non caer no caos e que todo isto fique diluído en diferentes formas de falar que non sabemos nin si cal é a máis correcta, qual é o sentido que queren ter. Isto, por tanto, precisa ser peneirado, e peneirado cun criterio, o criterio da corrección, da xenuidade, da tradición, mas tamén, fundamentalmente, a solidaridade coas outras falas do noso sistema, coas falas portuguesas de Europa e de outras partes do mundo. Esa enxebreza e xenuidade é fundamental e é moito grave que se propoña que en galego todo vale. Encontramos en coleccións lexicais, en dicionarios que andan por aí na rede, con lezóns de palabras sinónimas, algunhas de dubidosa galeguidade, e que se presentan como sen cualquier xerarquía, como que todo vale. Por exemplo, encontramos dicionarios por aí onde aparece orzamento, mas tamén aparece presuposto, aparece peaxe, mas aparece portaxe, aparece luva e aparece guante, aparece miraxe e espellismo. É como que podes escoller falar galego ben ou falar galego a española, non? Iso non fai moito sentido.
Non facer nada con as coleccións lexicais, co tesouro da lingua, en parte tamén é non evitar a imposición do español, porque que acaba acontecendo cando temos series de palabras sinónimas en que unha debe funcionar como estándar, como coñecida por todos? Por exemplo, por citar algunhas, temos a palabra canastro, pero tamén se chaman en algúns lugares de Galiza calustra, piornos, pigueiro, cabaceiro, cabaceira. Ao final, cal funciona? Hórreo, que é a que coincide co español ou a española. Ou para as persoas que utilizan de preferencia a súa mau e pé esquerdos, pois teñen tamén diferentes nomenclaturas en galego, como esquerdo, esquerdeiro, xergo, manicho, maniscoto, cocheno, cochaino ou cañoto, como se di no galego de Vigo. Cal acaba funcionando? Pois nestes dicionarios, como aceitan a palabra zurdo, pois ao final a que funciona é zurdo, e así acabamos falando castelán, cando temos unha grande riqueza nosa. Ou calacú, cabazo, abóbora, botefa, rabaqueta, calimbornia, ao final a coincidente co español, o máis parecida que cabaza, acaba funcionando como palabra estándar, neste caso moito incorrectamente, xa que a cabaza é un tipo de calacú, un tipo de abóbora, non é o nome xenérico delas. Por tanto, compre o traballo de padronización do léxico para facer a lingua plenamente funcional e para evitar esta progresiva castellanización. Esta é a función do modelo lexical galego, do que agora o noso colega Carlos Garrido vai explicarnos un pouco máis o seu proceso de elaboración e o sentido de que exista. Moito obrigado. Boa tarde. En primeiro lugar, quero agradecer a presenza aquí do distinto público, non hai moito, mas é un público selecto. E tamén quero agradecer as palabras introdutorias tan eruditas e tan evocadoras do colega da Comisión Lingüística da Asociación de Estudos Galegos, Xorxe Rodríguez, que, por sinal, tamén é o presidente da asociación. Queremos entón aquí lanzar a segunda edición do modelo lexical galego. Como acho que aquí non foi lanzada a primeira edición por diversas circunstancias, interésame falar de inicio das características xerais da obra e só no final, de maneira resumida, digamos que abordarei as particularidades desta segunda edición, que non son senón pois un melloramento, un aprofundamento no que é a primeira edición. Bon, dígase de inicio que o modelo lexical galego, en cuxa segunda edición aquí lanzamos, pertence ao xénero textual dos documentos codificadores. Iso significa que aspira a regular un sector da lingua nunha determinada comunidade sociocultural, neste caso a comunidade sociocultural galega, e o que aspira a regular é o seu léxico. É, por tanto, un texto de carácter prescritivo, que fala sobre o léxico. Sobre o léxico, eu, antes de elaborar no seio da Comisión Lingüística da GAL este libro, eu xa tiña publicado outros libros pertencentes a outros xéneros sobre léxico. Nomeadamente, publicara un libro de divulgación que tamén recomendo ao público e que é o Escándalo lexical galego, que do cual temos aquí un exemplar, e trouxeno porque o público interesado no campo do léxico galego pode apreciar tamén, para alén dun documento codificador, o que é un libro de alta divulgación. Ben, en esencia, o que é o modelo lexical galego? Pois trátase dunha emenda rigorosa á catastrófica codificación do léxico galego efectuada polo oficialismo. Cualificamos en xustiza de catastrófica esa codificación porque a regulación lexical até agora efectuada pola Real Academia Galega e polo Instituto da Lingua Galega, que son as entidades oficialistas que o poder político encomenda de facer esta regulación, pois é caracterizada sobre todo pola inhibición
é pola intervención despropositada, intervención infeliz, o que acarreta na práctica un enorme prexuízo para a xenuinuidade e para a funcionalidade do léxico galego. Este tipo de denuncia é obxecto preferente, de facto, dese libro divulgador que antes mencionei, O escándalo do léxico galego, e por iso leva ese título tan, penso, tan xustamente escollido. Ben, entón, o modelo lexical galego é un documento de carácter codificador prescritivo sobre o léxico galego. Basease en dous principios fundamentais, que son, en primeiro lugar, unha rexeneración, unha cabal rexeneración do léxico galego dos pontos de vista formal e funcional, baseándose nunha natural e capacitante coordenación co léxico luso brasileiro, dado que aquí se concebe o galego como variedade nacional da pluricontinental lingua galego-portuguesa. Por tanto, é unha obra que se insere na concepción clásica da romanística de o galego constituir unha das variedades do sistema lingüístico galego-portugués ou ibero-románico occidental. O segundo principio que orienta o modelo lexical galego é que, sendo como somos reintegracionistas e, por tanto, sendo para nós fundamental a coordenación co léxico luso brasileiro, no entanto, concebemos que o galego ten autonomía dentro do sistema lingüístico galego-portugués. E, por tanto, é preciso codificar certos lexítimos particularismos do galego. Particularismos lexítimos e rendíveis, do ponto de vista normativo rendíveis, quer dizer, significativos. Quer dizer, nós profesamos un reintegracionismo autonomista ou coordenacionista a respeito do luso brasileiro. Sabemos que hai outro ramo do reintegracionismo, que podemos chamar subordinacionista, para o cual eses particularismos galegos non é rendível codificalos. Nós respeitamos ese ramo do reintegracionismo, o que podemos chamar reintegracionismo subordinacionista, mas achamos que é máis natural, é máis práctico para a comunidade galega recoñecer esas particularidades lexítimas do galego que as ten e que son perfeitamente defendíveis no cuadro de outros procesos de codificación lingüística europeus e extraeuropeus. Ben, entón, baseándonos neses dous principios, o modelo lexical galego estructúrase en dúas partes dispositivas, despois do prefacio, claro. A primeira establece a codificación do galego pola vía enunciativa, exerce prescripción enunciativa. Que significa isto? Que se descreve as unidades lexicais que fan parte do parón lexical galego a través da enunciación de principios, de regras, de enunciados. Hai unha segunda parte dispositiva en que o padrón lexical galego é definido xa de maneira propositiva. Iso significa que explicitamos, definimos con exactidón quais son as unidades lexicais galegas que fan parte do padrón lexical. Por tanto, digamos, sería unha definición do padrón lexical pola súa extensión, en cuanto que a prescripción enunciativa sería pola súa intensión ou comprensión. Bon, despois explicarei de que maneira exercemos a prescripción propositiva, porque non se trata de compilarmos un dicionario, porque para iso non tiñamos nen tempo nen meios. Entón, adoptamos unha estrategia de carácter económico, que despois explicarei. Ben, entón, nun primeiro momento vou trazar as liñas mestras do que é a parte de prescripción enunciativa, quer dizer, mediante o establecimento de principios ou normas. Eses principios ou normas son de carácter rexenerador e son a resposta a cada un dos factores de degradación lexical que infelizmente inciden sobre o léxico galego no momento presente. Entón, imos pasar agora en revista os diferentes factores de degradación lexical
e como son os principios que aplicamos para contrariar eses factores de degradación e establecer o padrón lexical galego. Entón, o primeiro factor de degradación que queremos combater aquí é a variación xeográfica sen padronización. Este fenómeno consiste en que no momento presente, por falta dun proceso de unificación, na fala, nos falares galegos existen diversas variantes que son perfeitamente sinónimas entre sí para designar o mesmo conceito. Por falta dunha tradición de cultivo escrito e dunha tradición normativa que establecese unha unificación, hoxe en día non está establecido cual, en cada un dos millares de casos desa variación, é a forma que debemos considerar supradialectal. Un exemplo. Nas linguas que están normalizadas, como o castellano, tamén hai variación xeográfica do léxico. Mas a diferenza sustancial co galego é que nesas linguas, en cada caso, foi escollida como supradialectal unha das variantes, que é aquela que é difundida nos medios da comunicación social, utilizada na escola, na literatura culta, etc. Bon, iso aínda está por facer en galego, e de facto a Real Academia Galega aínda non o fixo. Un exemplo, para designar os escarabellos do grupo dos coccinelídeos, que son escarabellos moito populares porque se alimentan de pulgós e son, por tanto, beneficiosos para o agricultor, segundo a xeografía galega, están rexistrados até cerca de 80 variantes diferentes. Qual é a variante que debemos utilizar nun texto, por exemplo, de bioloxía? Pois iso aínda está por facer, e iso é o que fai precisamente o modelo lexical galego. A Real Academia Galega, felizmente, por exemplo, na designación destes escarabellos non rexista as 80 variantes, mas rexista 6 ou 7, que son xa demasiadas, porque se quixermos escrever un artigo de investigación sobre este grupo de escarabellos, cual das 7 variantes escollemos? É unha questón de eficacia comunicativa. Bon, pois ben, o que di o modelo lexical galego é que en casos de variación como este, se escolla como supradialectal na Galiza aquela variante galega que xa foi escollida como supradialectal no ámbito luso brasileiro. Deste modo, pasamos a usar como supradialectal, a recoñecer como supradialectal na Galiza unha variante galega, que non deixa de ser galega, e que ten atrás un peso demográfico e económico e cultural e literario, etc., fundamental, e é internacional. Entón, neste caso, sería Xoaniña, e deixaríamos as outras 79 variantes. Priorizaríamos Xoaniña. Outro exemplo, hai un árbore que dá cireixas. En parte da Galiza chamase cerdeira, na outra parte cereixeira. O modelo lexical galego propón escollermos cereixeira como forma supradialectal, porque é a que coincide coa forma supradialectal luso-brasileira, que é un poquinho diferente, porque non ten esa ditongazón, sería cerexeira, mas é a equivalente. Por exemplo, hai un paxariño moito frecuente entre nós, que nunha parte da Galiza se chama papurruivo ou papurrubio, e noutra parte, nomeadamente en Vigo e en Ourense, son de Ourense, chamase pisco. Pois pisco é a forma supradialectal no ámbito luso brasileiro. É evidente que é moito rendível do ponto de vista comunicativo que seleccionemos tamén na Galiza pisco como supradialectal, o que non significa condenar as outras variantes geográficas, mas sí priorizar para promover a eficacia comunicativa do galego as formas comúns. Ou, por exemplo, o órgano produtor da urina. Hai no galego contemporáneo rexistradas 6 variantes: ren, ril, rile, rilo, rin e rinle. Non fai sentido non escollermos a forma común co luso brasileiro, que é rin, porque é esa a única forma galega en que hai escritos, por exemplo, manuais de medicina sobre trasplante do rin. Non hai tratados sobre o trasplante do rin escritos no galego autonómico, mas si en brasileiro, e si hai
centos de cirurxaos que fan trasplantes do rin, que falan variedades do galego e que din rin, non din as outras variantes. É evidente que a Real Academia Galega, nestes casos, ou non seleccionou unha variante supradialectal, ou, como no caso de rin, foi seleccionar a que non coincide co luso brasileiro. Unha medida totalmente antieconómica para nós. O modelo lexical galego entón aquí establece o enunciado de que nos casos de variación xeográfica na Galiza sexa seleccionada como supradialectal a variante común co luso brasileiro, con algunha excepción. Para citar unha excepción significativa, podemos dicer que, por exemplo, en casos como o de fame-fome, en que hai dúas variantes en territorio galego e unha delas é puramente marxinal, como é fome, por moito que coincida co uso brasileiro, se o resto do galego utiliza fame e é unha variante realmente lexítima como é, pois nestes casos o modelo inclínase a preferir fame, non fome. Mas son casos excepcionais. En xeral, sempre se establece a converxencia coa variante supradialectal luso-brasileira. Bon, deixamos a variación xeográfica sen padronización e pasamos agora a outro factor de degradación lexical que incide sobre o léxico galego, que é a substituición castellanizante. A substituición consiste na usurpación das lexítimas unidades lexicais galegas por parte de unidades castellanas ou, ás veces, o reforzo. No caso de variación inicial na Galiza, a influencia do castellano que fai é reforzar a variante máis próxima do castellano. Nestes casos, o modelo lexical galego establece o enunciado de que restauramos de maneira constante esas unidades lexicais usurpadas polo castellano da armonía co uso brasileiro. E no caso de, reforzo, contrariamos o reforzo do castellano e tamén seleccionamos as formas comuns co uso brasileiro. Entón, deste modo, por exemplo, restauramos de maneira coherente o sufixo zón en palabras como xerazón, canzón, por exemplo, porque fixo parte do galego común en tempos anteriores e é o lexítimo, ou a palabra queda e non caída, queda é a forma lexítima galego-portuguesa, ou, por exemplo, un caso de reforzo, na Idade Media había en territorio galego concorrencia entre urso e oso, para denotar o mamífero plantígrado. Claro, por presión do castellano, pasou a predominar primeiro oso e depois ficou extinta a variante urso, aínda que hai rexistros de urso até o século XIX e algúns chegan ao XX. Pois, neste caso, restauramos urso ou restauramos preto en conxunción con negro. Hai moitos galegos que se apelidan prieto, eses son evidentemente son preto, son da serie de apelidos de cores como amarelo, branco, etc., ou o propio negro. Temos que restaurar preto. Ou, por exemplo, tamén contrariamos sustituicións do significado. Por exemplo, aceite tradicionalmente denota só o óleo da aceitona ou oliva. Por presión do castellano, no galego popular aceite pasou a significar todo o óleo. Nós restauramos o significado tradicional de aceite reservado ao aceite, ao óleo, digamos, da oliva. Ou, por exemplo, marco. Marco, no galego tradicional, é unha pedra que delimitadora. Por presión do castellano marco pasa a usarse co sentido de moldura, cuadro. Ese é un castellanismo semántico que tamén combatemos mediante o enunciado correspondente do modelo lexical galego. Ou, por exemplo, traer, que concorreu con outras formas como traser e traguer, ficou, digamos, predominante traer polo castellano e hoxe é a forma que prioriza a Academia Galega. Nós, pois, opómonos a ese reforzo e propomos traguer como forma lexítima máis próxima da luso brasileira traser. Bon, outro factor de degradación que combatemos é o da erosión. A erosión consiste en que o léxico culto, o léxico literario, o léxico científico que o galego xerou durante a Idade Media, a partir, digamos, da decadencia do século XV e a entrada no galego medio, pois foi esquecido. Foi esquecido porque o galego deixou de ser lingua das clases superiores da sociedade, deixou
de ser escrito, deixou de ser cultivado en ámbitos formais. Entón, todas esas unidades e elementos lexicais vinculados á cultura foron esquecidos. É evidente que unha estrategia de regeneración lexical do galego ten que restaurar de maneira coherente todos os elementos. E nós, aquí, reclamamos esa restauración coherente e sempre de armonía co uso brasileiro. Nos casos de variación medieval, seleccionando aquela variante que triunfou no ámbito do uso brasileiro. Deste modo, por exemplo, prescrevemos taxa, que foi utilizada na Idade Media, na linguaxe dos gremios. Isto tamén o fai, felizmente, a Real Academia Galega, mas tamén moitas outras palabras que a Real Academia Galega aínda non restaurou, como, por exemplo, un carácter morfolóxico, o sufixo idón, que forma abstractos cultos como escuridón, vermellidón, etc. Por exemplo, a conxunción adversativa todavía, que non debemos confundir coa castellana. Castellano todavía significa aínda, mas en galego-portugués todavía é adversativo. Ou, por exemplo, cratera, que originalmente significou un recipiente para beber, unha taza, mas que hoxe en día pode aplicarse aos vulcáns, ou unha matilla de cans, é un grupo de cans empregados para a caza, en español jauría, matilla, ou a portaxen, que antes mencionaba o colega Xorxe, a portaxen, que, por exemplo, agora nas autoestradas, son palabras antigas, mas que poden ter un uso perfeitamente actual e rendível. Ou, por exemplo, tamén, o modelo lexical reclama a restauración daqueles elementos lexicais que ficaron erudidos no galego contemporáneo, debido a esa, digamos, transición tan brusca da vida rural para a vida urbana. Entón, por exemplo, os elementos do vestuario tradicional, con palabras como calzas ou calzóns, naturalmente actualizados da armonía co uso brasileiro, de acordo? Entón, as calzas é o que a Academia Galega chama pantalóns, un castellanismo craso. Os calzóns, pois, son unhas calzas de perna curta, ou, por exemplo, os bilros, que aínda se usa como un xogo popular, mas que tamén ten uso para a renda de bilros, e a renda, de facto, é outra desas palabras do galego medieval que temos que restaurar. Unha renda é un tecido, en fin, e os bilros son eses pauciños que en camariñas fan esas rendas, ese tecido. En fin, entón, ese é o fenómeno da erosión e eventual supletivismo castellano que nós combatemos. Por tanto, nada de cráter, si cratera, nada de inventos como xauría, si matilla, que foron palabras galegas e teñen que voltar a selo perfeitamente. Ben, tamén temos agora o factor de degradación que chamamos estagnazón. A estagnazón é moito fácil de entender. Se no século XV o galego deixa de se escrever e deixa de ser cultivado en ámbitos formais, por tanto, a partir do século XV o galego non incorpora novos elementos lexicais, non incorpora neoloxismos que desde entón teñen surxido na Europa e, por outro lado, non enriquece con novos significados as vellas unidades lexicais. Temos que facer iso de maneira maciza, sistemática, para recuperarmos a faceta moderna e culta do galego e non entregala completamente ao castellano, de maneira que así dialetizamos o galego, claro. Entón, recorrendo, por exemplo, a dous casos que eu propuña nun artigo recente que publiquei no Nós Diario. Como se denominan en galego esas probas que se fan no ámbito da saúde pública para detectar precocemente unha doenza. Por exemplo, estivo recentemente na moda o do cancro da mama, detectar o cancro da mama de maneira precoce. Pois esas probas, claro, chegan a nós en moitos casos co nome castellano por os medios da comunicación social. Chámanse en castellano cribado, el cribado del cáncer. Mas cribado non encaixa ben en galego. Por que? Por dous motivos. Primeiro, porque se trata dun participio que funciona como substantivo e o castellano é a única lingua románica que pode facer iso. O resto das linguas románicas
non utilizan participios como sustantivos que indiquen a zón, e depois que, se a palabra tivese de ser galega, xogaríamos con peneira, porque peneira é a palabra xeral. Existe cribo en galego, sí, mas é un tipo de peneira. Entón, se coincidimos co uso brasileiro na generalidade das palabras antigas, por exemplo, as cores, os nomes das cores, os nomes dos graus de parentesco, os animais non exóticos, etc., etc., por que non coincidirmos tamén no léxico moderno e culto? Entón, temos aí unha solución como rastreio do cancro da mama. Se coincidimos cos portugueses en dicer cancro, porque non habemos de dicer coincidir con eles en dicermos o rastreio do cancro. Ben, outro exemplo pois sería o de escoba. Nós sabemos que en castellano escoba designa vasoira, é un instrumento para barrer, mas en uso brasileiro coinciden cos galegos en chamar a vasoira, mas un pequeno instrumento que serve, por exemplo, para limpar os dentes, ou que serve para limpar a roupa ou para pentear, chamase escoba, porque ven do latín escopa. Pois o que a Real Academia Galega nos propón é que lle chamemos cepillo, mas iso é imposible en galego, porque a palabra castellana cepillo é un cepo pequeno, é co sufixo illo, que non é galego. É inconcebible que o Dicionario da Academia Galega propoña cepillo. Aquí o coherente e o xenuíno é habilitarmos entón da armonía co uso brasileiro, máis unha vez o neoloxismo, entón aquí sería escoba, escoba de dentes e a escobaxen dos dentes. Entón, esta é a estrategia xeral para habilitarmos dunha maneira coherente e rendível o léxico moderno, os neoloxismos. Ben, finalmente, podemos considerar o factor de degradación lexical que chamamos os usos diferencialistas non rexeneradores. Trátase de usos lexicais que se popularizaron en galego a partir dos inicios do século XX e que tiñan como finalidade segregar claramente o galego do castellano. Mas era unha época en que non había referencias filolóxicas rigorosas, non é o momento actual en que non tiñan en conta a importantísima referencia do uso brasileiro. Entón, pois, comezaban a, por exemplo, a resucitar arcaísmos como conquerir e a utilizalos co sentido de conseguir, ou a ampliar de maneira artificiosa palabras que eran dialectalismos moito reducidos ou mesmo vulgarismos, ou palabras de sabor rural, por exemplo, eido, ampliarlle o significado para que eido signifique campo de actividade, ou escolma, que signifique antoloxía, ou en vez de alcanzar, acadar, ou en vez de non sei, despois logo de, ou utilizarmos aguardar co sentido de ter a esperanza de, son tamén pseudo-galeguismos. En fin, todos estes diferencialismos que tiveron o seu papel en tempos pretéritos, hoxe non fai sentido mantelos, porque primeiro son artificiosos e, sobre todo, porque nos isolan do luso brasileiro. Interesa máis unha estrategia de aproximación do luso brasileiro do que unha fuxida, digamos, en sentido do castellano, que no fundo o que indica é dependencia do castellano. Entón, o modelo lexical galego tamén emite un enunciado para rexeitar todo ese tipo de, todas esas categorías de usos lexicais diferencialistas que non son rexeneradores. Bon, deste modo, mediante unha serie de enunciados rexeneradores, fica definido o modelo lexical galego. Mas claro, cumpría complementar esta prescripción enunciativa unha prescripción, digamos, máis directa, que é a prescripción propositiva. A prescripción propositiva, como antes dicía, significa en explicitar de maneira directa que unidades lexicais son as que fan parte do padrón lexical galego. Ora ben, nós non dispuñamos nen dos meios económicos, nen, digamos, do tempo preciso para elaborar un dicionario normativo. Entón, o que fixemos foi adoptar unha estrategia, por un lado, económica, mas, ao mesmo tempo, moito eficaz.
E en que consiste? Pois consiste en declararmos únicamente aqueles elementos lexicais do padrón lexical galego que son diferentes dos elementos lexicais do padrón lexical de Portugal. Como, coa nosa estrategia rexeneradora, o fundamento é a coordenación co léxico luso brasileiro, eses, digamos, casos diferenciais, que son particularismos galegos lexítimos, serán relativamente escasos. Entón podemos permitirnos explicitalos con maior ou menor eficacia, mas podemos aspirar a explicitalos con bastante precisión. Entón, o procedimento foi estudarmos que elementos lexicais galegos son lexitimamente e significativamente diferentes do que temos no padrón lexical de Portugal, que sí que está moi ben definido. Ben, entón, de inicio, temos que ter en conta que hai dous tipos de diferenzas entre o padrón lexical galego e o de Portugal. Hai diferenzas en elementos lexicais isolados, por un lado, e hai diferenzas en configuracións lexicais. Un exemplo dunha diferenza nun elemento lexical isolado é a seguinte. En galego temos saltón. Hai un insecto a que chamamos saltón. No padrón lexical de Portugal dice gafañoto. Esta é unha discordancia nos padróns lexicais galego que nos definimos e portugués. Aquí cabe facer a seguinte observación interesante. Isto non significa que no territorio portugués sexa descoñecida a palabra galega saltón. Existe, sobre todo no norte de Portugal. O que acontece é que ten carácter dialectal. En Portugal ten carácter dialectal. Este é un fenómeno moito interesante. O que nalgúnha área, nalgúnha variedade nacional, pode ter carácter dialectal, pode ser supradialectal noutra área. Isto non é un fenómeno restrito ao noso caso galego-portugués. Por exemplo, eu coñezo ben o caso alemán. Isto tamén se dá no alemán. Hai palabras do alemán da Alemanha que son supradialectais. Hai palabras do alemán que son supradialectais na Austria, mas que son dialectais na Alemanha, e viceversa. É un caso xa estudado na bibliografía. Bon, e despois hai outra diferenza entre os padróns lexicais galego, tal como aquí o definimos, e o padrón lexical portugués, e é na configuración. Un exemplo sería o seguinte. Na Galiza chamamos aos coleópteros escarabellos. En Portugal non hai unha única palabra, hai dúas no padrón. Hai escarabello e besouro. Como se distribúen as dúas? Pois eu ainda non o sei ben, a pesar de que me dedico a zooloxía. Eu acho que é bastante un pouco... Son sinónimos e a verdade é que alternan dunha maneira bastante libre. É diferente no Brasil, mas en Portugal hai besouro e escarabello. Observen que besouro na Galiza tamén existe, mas na Galiza besouro ou a besouro designa un vespón. É un vespón, non é un escarabello. Por tanto, hai unha diferenza aquí clara. E falamos de configuración, porque en Portugal hai dous elementos, e na Galiza hai un. Hai casos contrarios. Por exemplo, na Galiza temos orella do mar ou peneira do mar. Hai dúas formas. En cuanto que en Portugal só se usa orella do mar. Non se chama peneira este gastrópode mariño. Non sei se o coñecen. Bon, entón, deste modo, procedemos a seleccionar, a detectar esas diferenzas entre o padrón galego que queremos definir e o padrón lexical de Portugal. E entón, isto expómolo en dous vocabularios que chamamos intervarietais. Chámase intervarietais porque contrastan dúas variedades do galego-portugués, a galega e a lusitana. Hai un vocabulario no sentido padrón galego, padrón portugués, e hai outro no sentido padrón portugués, padrón galego. Agora, o que vou facer simplesmente é destacar algúns exemplos a título ilustrativo. Por exemplo, hai un grupo de particularismos galegos ou portugueses, como se quixer ver, que se basean na ditongazón. Este é un grupo máis ou menos numeroso. Exemplos ilustrativos son, na Galiza,
cousa, en Portugal, coisa. É o ditongo. Ou dous, nós dicemos dous, o numeral, no ámbito luso brasileiro din dois, é outro ditongo. Mais sobre ditongos, antes xa o comentei, cereixa, teixugo, moucho, na Galiza. En Portugal, cai o ditongo, cerexa, teixugo, moxo. Hai unha relaxazón e finalmente o ditongo desaparece. No vocalismo, hai casos de vocalismo, por exemplo, nós dicemos valor co sentido dun fungo que estraga os alimentos, o valor, en Portugal é bolor. As belotas ou landras, en Portugal son bolotas. A centola, o marisco, o crustáceo, é santola, en Portugal. E despois xa outros casos máis drásticos, máis radicais. Por exemplo, antes falaba o Xorxe de que a maior parte do léxico galego-portugués é de orixe latina, mas tamén podemos asinalar centos de palabras que son de outras orixes. Un exemplo bonito é o seguinte. A medusa, unha medusa, tradicionalmente na Galiza, digo tradicionalmente porque hoxe o léxico está tan perdido, era un aguamá, unha agua que non é boa, aguamá. Mas en Portugal é alfurreca, chamanlle alfurreca, as aguas más. Alfurreca é unha palabra árabe, como se deixa sentir polo inicio. Ou, por exemplo, nós chamamos as borboletas nocturnas a velaíñas. En Portugal é traza, que é unha palabra que existe na Galiza, só que na Galiza as trazas é a borboleta que ataca a roupa, os tecidos. É algo diferente das abelaíñas, que é algo máis amplo. Ou, por exemplo, feto, en portugués, non é só un embrión. Un feto é un noso fento, ou fieito. Ou, este é un exemplo xa clásico, as refeizóns do día, non? O noso xantar, no padrón portugués, é o almoxo. O noso almorzo é o pequeno almoxo en Portugal, e a nosa ceia é o xantar en Portugal. Iso é porque o galego ficou cos termos tradicionais. En cuanto caiu o portugués, deixou o tradicional e inovou. Ou a nosa pataca é batata, no ámbito luso brasileiro. Entón, son estes os particularismos galegos que nós reseñamos dunha maneira idealmente completa, mas sempre hai unha marxen para o melloramento destes dous vocabularios intervarietais. Finalmente, esta parte do modelo lexical galego complétase con outros dous vocabularios que son xa intravarietais, propios do galego, da variedade galega. Un combina dialectalismos galegos coas correspondentes formas supradialectais, tal cual nós as definimos na primeira parte, e hai outro vocabulario que combina eses diferencialismos non rexeneradores que aínda teñen vixencia no galego, coas correspondentes unidades lexicais que son verdadeiramente rexeneradoras e que son comuns co luso brasileiro. Bon, até aquí a descrición do que é en sí a obra. Simplemente quero acrescentar dúas palabras para dicer que esta segunda edición millora naturalmente a primeira en dous sentidos. O sentido principal en que a millora é en que refinamos ese escrutinio dos particularismos lexicais galegos. Quer dicer, aprofundamos en que unidades lexicais galegas ou configuracións lexicais galegas deben entrar no padrón de maneira diferenciada a respeito do padrón lusitano. Entón, aí houve un refinamento, un aprofundamento, unha extensión. E depois, noutro sentido secundario, mas non deixa de ser interesante, tamén temos aquí unha segunda edición que enriquece a primeira, e é que acrescentamos un apéndice xeográfico. Este apéndice xeográfico recensea os nomes dos estados independentes, de todos os estados independentes e de territorios parcialmente soberanos do mundo. Acompaña eses topónimos dos xentílicos correspondentes das capitais desas entidades políticas e tamén inclúe a denominación das correspondentes unidades monetarias. Hai aquí un traballo de documentación e de terminoloxía que, conforme os principios do modelo lexical galego, se basea na coordenación naturalmente co uso brasileiro, mas, outra vez, preservando certos particularismos galegos que son
lexítimos e rendíveis. Só dous exemplos nese aspecto. Hai un país na África que é a Mauritania. A Mauritania ten por capital unha cidade cuxo nome teño aquí a marca, é Nouakchott. Esta é unha adaptación dunha denominación orixinal árabe, pasada polo francés, e nos grafámolo con X, porque interesa pronunciar, realizar ese fonema así, o fonema X, non? Nouakchott. No ámbito luso brasileiro escrébese con CH, porque no ámbito luso brasileiro o CH pronunciase con ese fonema. Quer dizer, prestamos atención a estas particularidades do galego tamén no nivel, digamos, prosódico ortográfico. Outro exemplo similar é o seguinte: hai un país na Asia Central que se chama Uzbequistán. A capital do Uzbequistán é Tashkent, tamén con ese fonema X. Aquí o que fixemos foi incorporar o X cando no original había no original luso brasileiro hai un S. Que acontece? Que en luso brasileiro, aínda que se escreva S, a pronuncia é Tashkent. Entón, permanecemos atentos a estes particularismos tamén no campo da toponimia. En fin, acho que este é un apéndice moito útil, porque inclui, por exemplo, un elemento a que até agora pouca atención se prestou en galego, que é o das unidades monetarias. Hai moitas unidades monetarias, e moitas son descoñecidas do público xeral, e aquí hai unha proposta terminolóxica armónica co luso brasileiro para denominadas en galego. E así acho que podemos terminar. En cualquier caso, ficamos ao dispor do público para cualquier pregunta que pudese suscitarse. Moito obrigado. Eu preguntaba unha cousa, xa que estamos agora coa restitución do hino galego, non é? Pois, eu publiquei un artiquiño sobre iso. Comenta algo diso, porque é interesante. Que restitución fixeron realmente? Apenas nas palabras... Digamos que a reclamación pública que se está a facer é de restauración da letra orixinal, xenuína do hino. É unha reclamación de senso común e que en cualquier país normal tería sido xa atendida ipso facto. Entón, nesa restauración da letra orixinal, pois, por exemplo, ese elemento de valeroso chan, que non fai moito sentido, pasa para o que Pondal escreveu, que é valoroso clan. Non? Nesa restitución, que máis elementos hai, Xorxe? Férrido, que é original, que ven de ferro, en vez de férido, que é unha gralla que se foi reproducindo. O sea, o de chan e férido son grallas antigas que se reproduciron por probablemente descoñecimento dos primeiros que pasaron iso á imprensa. Férrido ven de ferro e ten un sentido utilizado por Eduardo Pondal en numerosas ocasións e ten sentido. Ferido non é nada, non existe en galego esa palabra. Ben, entón, digamos que aínda está a trabarse esa batalla por tornar oficial o que é a letra orixinal xenuína do hino. Iso xa non é moi normal, non? Que teñamos que trabar tanta batalla para algo tan de senso común. Ben, mas o reintegracionismo, a proposta do reintegracionismo vai para alén do que é unha mera restauración, non? Nós o que propomos é que para alén desta restauración, que é evidente que hai que a facer cuanto antes, tamén deberíamos rexenerar algúns aspectos da letra do hino galego. Que significa isto? Que cando Pondal escreveu o hino, Pondal era unha persoa culta, con moita formación, tal vez de formación filolóxica máis rigorosa do seu tempo, mas mesmo así, evidentemente, aquela era unha época que non é actual. Hoxe tense avanzado moito no coñecemento filolóxico. Entón, Pondal escreveu algúns aspectos lexicais, algúns pormenores, que hoxe son claramente inadecuados, non? Por exemplo,
hoxe sabemos que ese uso de fogar é castellanizante, fogar de Breogán. Entón, unha proposta que temos feito é o lar de Breogán, en vez de fogar lar, o lar de Breogán. Non alteramos sustancialmente o ritmo, a rima, nen o sentido, mas fica a palabra xenuína galego-portuguesa que é lar, non? Por exemplo, Rosalía dicía, miña casiña, meu lar. Lar é a forma xenuína. Un exemplo máis claro aínda, é un pouco, en fin, indecente até, é o seguinte. Pondal escreveu o rudo en cono. En cono é malsoante. Cono é unha variante de cona. Quer dizer, a palabra en cono é castellana, porque non colide con coño, mas non pode ser galego-portuguesa, non existe en portugués, claro, porque cono é unha variante de cona, non? Entón, iso é claramente malsoante. Iso e un hino é algo máis do que o texto original dun autor. É, digamos, un texto emblemático de toda unha sociedade. Nun país normal non poderíamos permitirnos iso. Entón, tamén propuxemos aí algunha corrección, non? Que podría ser, por exemplo, rude tono, ou tú propuxeras tamén. Si, había outra, non me lembro, que si, tentando sempre manter... En tono, ele propuxo en tono, en cualquier caso en cono, iso é insustentável. Procura que esas sustitucións manteñan o ritmo da poesía, porque é un poema, manteña a métrica, a sílaba tónica, as sílabas tónicas dos versos, tentando dicer máis ou menos o mesmo e que non rompa, claro, que non sexa un remendo que se note aí. Outro exemplo, outro caso sería imbéciles é castellanismo tamén. Entón, a proposta nosa é, por exemplo, en vez de imbéciles, estólidos, que mantén a sílaba tónica e significa o mesmo, estólido, e alén diso, linguaxe tamén, en fin, culta e tal. En fin, isto eu publiquei no De Facto, está publicada esta proposta de rexeneración do hino galego como apéndice neste libro, que para cuxa leitura convido aquí o público tamén, o escándalo do léxico galego. Bueno, obrigado. Nada. Cortamos. Bon, pois entón damos por concluído o acto. En fin, agradezo o interese do público e até unha próxima ocasión. Moito obrigado. Obrigado.